Feijóo roñoso. Vamos de Q con este gobierno. Imos de Q con este gobierno. Imos de Q. Máis traballadores E menos asesores. e menos asesores. Conselleiro, Traballeiro. atende, a sanidade non se vende. Feijóo, Atende, a sanidade non se vende. O salario, queremos o salario. noso dereito. Os nosos dereitos. E menos asesores. Máis traballadores. E menos asesores. E o día 9, despois da reunión co conselleiro de Sanidade, informaremos e se é necesario, que probablemente sea necesario, convocaremos novas e maiores movilizacións.